Damos comezo a sesión plenaria extraordinaria e urxente, que empezamos o primeiro punto, que é a aprobación sen procede da ratificación da ausencia de sesión. A ausencia de sesión ven justificada por dúas razóns. Primeiro, porque temos a aprobación das bonificacións do IBI, que son necesarias para enviar a Deputación antes de o certificado antes de fin de ano, para que podan estar incluídas no censo dos centros e ser aplicadas a bonificación ao inteiro exercicio. De non chegar así, pois, perderían. E tamén, pois, para aprobar canto antes o orzamento de 2019 para que entre en vigor pois, a principio de ano e non se retrase, para que, xa que temos os medios, pois, non retrasado por outras razóns. Votos a favor da ausencia. Pasamos entón ao segundo punto da orde do día, que é bonificacións de IBI para o exercicio 2019. Na documentación enviada figuran as explotacións gandeiras que solicitan esta bonificación e que sí que se considera que deben ser incluídas, que son 9, e hai dúas que son excluídas por razóns de que a referencia catastral a que fan referencia non é de explotación gandeira, senón que ten un uso residencial. Alguna cousa que decir con respecto a este punto? Votos a favor de declaradas de interese público. Terceiro punto da orde do día, aprobación se procede ao orzamento para o exercicio 2019. Ben, teñen toda a documentación, sei que pero, bueno, está clariña e os informes tamén, tanto da gobierno de Secretaría de Intervención e do lado Miralles, non? A cifra de ingresos e gastos do orzamento son 3.815.976,89. E vamos a pasar no capítulo 1. Bueno, hai o informe que eu remito, como vai repasando por si brevemente, por si hai algo que aclarar en algún dos aspectos do capítulo. Recolle de maneira, o capítulo 1 recolle como os gastos de persoal, que son a remuneración do persoal a efecto do Concello, do que se incorpora o seu pago como nexo de estranxamento. As retribucións están calculadas según a lei, non? E son 959.627,38 e se recollen os trienios. No capítulo 2, 1.198.184,40 euros, que contén as asignacións precisas nas diversas aplicacións orçamentarias para atender as necesidades dos distintos servicios municipais que deben prestarse durante o ano nacional. Sufre un incremento este capítulo en comparación co exercicio 2018 de un 24,23% en comparación co exercicio 2017. Este incremento é debido á necesidade de atender os gastos de funcionamento ordinario dos servicios que o Concello presta de xeito continuo todos os anos. A maior parte do incremento deriva do aumento do gasto nos servicios SAF dependencia, incremento de horas prestadas. Nos orzamentos de 17 e 18 consignouse crédito por importe de 178.545,76 euros e no 19 o crédito consignado ascende a 260.773,34. Do mesmo xeito, incrementase o gasto para o centro de día polo aumento do número de usuarios previsto no 19 que se fixo cálculo sobre 30. O capítulo 3, cifrado en 2.500 euros, comprende o crédito para facer fronte aos posibles xuros dunha operación de tesorería. Isto expliquei na comisión outro día, e vamos a atrasarnos en recurrir a ninguna operación de tesorería, pero creemos que non é necesario por fins de maquillar nada, sino que deixar aí unha previsión garantista, supoñendo que pode subir, por certo, unha inversión de alguna administración na que teñamos que adiantar, de feito hai infraestructuras que tratamos de Vicomidel que teñamos que adiantar e que non haxa liquidez, cousa que non sucede a día de hoxe, que estamos ben de liquidez, de feito mellor que en ningún momento,
tanto liquidez, e non é ser optimista os datos bancarios que acabo de comprobar, non? E todo se deixa, por se acaso, unha operación de tesorería prevista e se deixa tamén os xuros cuantificados. Se non se usa, pois esa cantidade queda ali, igual que quedou outros anos. O capítulo 4, cifrado en 233.756 euros, comprende o crédito para facer fronte fundamentalmente os seguintes gastos: cota obrigatoria e complementaria da extraordinarias e direccións extraordinarias que exige a Mancomunidade no 19, dos residuos urbanos, xa sabedes, e asignación aos grupos municipais, os servicios de entrar na casa, subvencións nominativas e concurrencia competitiva, nominativas e concurrencia competitiva, as duas modalidades, e a liquidacións de custos do Estado. O capítulo 4 sufre un incremento do 15,31% en comparación co exercicio 2018-2017. Este incremento debe fundamentalmente ao aumento de crédito posicionado para facer fronte ás cotas que normalmente exige a Comunidade de Concellos de Salvador Barranca. Así, nos orzamentos de 17-18 consignouse a contía de 142.283, mentras que no orzamento dos 18 consignase a cantidade de 161.000 euros, ainda que choque ca realidade que observamos cada día. Capítulo 4, que é outro tema para un monográfico exclusivo. Capítulo 5. A día de hoxe non están aprobados os orzamentos xerais do Estado, pero según o acordo retributivo que asinou o Goberno do Estado coas centrais sindicais en marzo de 2018, prevíase nese momento unha alza salarial de 2,25% fixo de xaneiro a xullo de 19, con un incremento adicional do 0,25% de xullo a decembro, sempre que o crecemento do PIB superase o 2,25%. Neste capítulo 5, orzamenta esas contías necesarias para o incremento salarial dos empregados públicos no caso de que veña imposto pola legislación estatal. Se non se chegara a levar a cabo, pues, pasaría igual que daría pues, eses fondos para modificar para o remanente. Capítulo 6, que é o das inversións, cifrado en 1.400.267,21 euros. Comprende o crédito para facer outros investimentos. A ver, neste capítulo vemos que a día de hoxe temos a certeza e todavía hai outros que estamos a piques de firmar, que xa sabemos como pode ser a cobertura de polo deportivo, etc., que non están aí recollidos porque non sabemos se a contratación, como vai a ser, porque ainda non firmamos o convenio, o firmaremos agora estes días. En canto as inversións están logo analizadas e as miraremos ou non sei se algo que comentar ou que preguntar hasta aquí. No orzamento de ingresos, no capítulo 1, cifrado en 699.260 euros, experimenta un incremento en termos porcentuales co exercicio 2018 e 2017 do 58,20%. Como se realizar unhas previsións de ingresos moi axustadas á realidade, favorecendo os parámetros da UEPS. Os datos consignados derivan das previsións acreditadas pola Diputación da Coruña. Eses datos tiñan, unha parte destes tiña que haber sido ingresada no segundo trimestre deste ano, no segundo e terceiro, pero estamos facendo xestións para saber cando iba a ser, todavía non se produxo, esperamos nos din que será a principios do exercicio. O incremento debe ser ao padrón de Ibirguana pola revisión efectuada os cobros dos atrasos dos últimos 4 anos, que xa se recaudaron moitos deles, pero que non nos recaba a Diputación e nos cobra por ello, claro, e todavía non van a ser feitos efectivos no noso estarán a saber a principios de ano. Por eso se incluye aquí. O capítulo 2 cifrado en 30.000 euros non experimenta cambio algún con relación aos anteriores. O capítulo 3 cifrado en 356.556,47 euros experimenta un incremento en termos porcentuais co exercicio 2018-2017 dun 9,33%, con xeito de realizar unhas previsións de ingresos moi axustadas á realidade favorecendo os parámetros da UEPS.
Os datos considerados derivan da previsión de aumento de precio público pola prestación do servicio de centro de día e incremento dos usuarios previstos para o 19. Como ben dixen antes, se fai todo o cálculo tanto de gastos como de ingresos sobre unha cifra maior da que estaba anteriormente. O capítulo 4, 1.494.370,99, experimenta un incremento en termos porcentuais co exercicio de 18-17 dun 2,5%. As diferencias son o aumento de participación nos ingresos do Estado, consignado a beiro da previsión de financiamento das entidades locais publicadas na página web do Ministerio e feita a proxección de decembro do 18 para os meses do 19. E o aumento do imposto consignado para o Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia, consignado o abeiro da previsión de financiamento das entidades locais publicado na página web da Xunta con un incremento de 2,5% respecto de xaneiro de 2021. As restantes transferencias que se recollen restringen cantidades que se prevén recibir durante o exercicio nacional consígnanse as seguintes. E aí veñen desglosadas todas as subvencións que... gracias. Todas as subvencións que se prevén recibir, moitas delas son repetitivas, da Xunta de Galicia, da Diputación e de outros organismos. Non sei se están todas desglosadas clarísimamente. Temos da Xunta tratamentos preventivos de extinción de incendios, el xulgado de paz, servicios sociais, plan concertado, punto de atención na infancia, Concilia, SAP dependencia, técnico de emprego, funcionamento do xulgado de paz, oficina de información juvenil, xuventude activa, da Diputación, pois o que é o POS Plus, aos servicios sociais comunitarios, a auxiliar, a educadora e os servicios sociais comunitarios SAP, técnico de cultura, técnico deportivo, escola de música e festival de base. En canto ao capítulo 5, cifrado en 1.200 euros, experimenta unha pequena eliminación en termos porcentuais co exercicio de 18-17, co xeito de realizar unhas previsións de ingresos moi axustadas á realidade, favorecendo os parámetros das REPs. O capítulo 7, cifrado en 1.264.587,38, experimenta un considerable aumento en termos porcentuais co exercicio de 17, un 206%. Consígnanse neste capítulo as transferencias de capital procedentes a outros organismos e destinados ao financiamento das operacións de capital no exercicio 19. En concreto, Mirador Monte Creu, o que é a muralla, sustitución e, mellora da eficiencia enerxética na casa consistorial, o cambio de ventanais, Gandarela San Fins, a continuación da que se fixo ano anterior, o vial Porto Bravo Tállara, que son unha cantidad que me refería antes de 448.463 euros de Consello de Infraestructuras, aforro enerxético en edificios municipais e 6.500. De subvencións de Diputación, as que virán o mércores a ser aprobadas aquí e que xa foron a comisión informativa. Pavimentación Camiño Fernández, Vial Camboño, algunha delas é da realización anterior do préstamo, Vial Camboño Cruzansillas e outros, pavimentación en Béxeres e outros. Na descripción de todas elas, aprobalas no POS, porque outros van incluídos, son proxectos grandes, como ven, van incluídas outras obras. E o vial AC308 a Serbia e outros. De outras administracións tamén está o Concello de Rianxo, que colabora na obra do Mirador Montedreito, da de Coterreiro dos dous concellos, e das novas comunidades de montes, onde sobre que se vai actuar, e aí unha transferencia de 4.282, e a renovación de luminarias, nós xa fai 2 anos, presentamos esta, supoño que recordará, pedimos unha subvención para a renovación de luminarias ao IDAE, que trouxemos a plena. O ano pasado nos comunicaron que tiñamos toda ben a documentación e concederon, algúns concellos xa lle comunicaron que podían empezar, e non sei que está a suceder, eu estou en contactos con Madrid a ver
que nos din para poder contratar a inicio de exercicio, porque xa fai un montón de tempo que está solicitada. Son 137.552,80, suporía tamén un aforro importante. En canto aos informes económico-financieros, non sei se algo que preguntar, en canto aos parámetros que hai que cumplir e sempre calculando a liquidación do 2017, dado que a 2018 todavía non está, pero facendo unha extrapolación de todos os datos a todos os niveles, pois cumple estabilidade, como puderon ver, e todos o aforro neto positivo e todos aqueles datos que son pertinentes cumplir. Nos fai unhas observacións da Secretaría de Intervención que pos o prazo para os orzamentos en realidad do 15 de outubro, que non o cumplimos, que temos que facer a RPT, a relación de postos de traballo. Estamos traballando xa pulindo e facendo os informes xurídicos. A secretaria agora continua facendo o orzamento do convenio para a partir de aí pois adquirir o compromiso firme no convenio de empezar coa RPT. E outras observacións que as quero ler, porque de todas elas non me acordo exactamente. Que había un cálculo, recordo outra que había un cálculo, pero bueno, que non se pode corregir agora, porque entre que era no cálculo de gratificacións e que estaba mal, se conoce cando se contrataron, non se sabe. Bueno, unha das hipóteses que baralla a Secretaría de Intervención é cando se incorporaron tanto a funcionarios, tanto o administrativo como o técnico de administración xeral, pois pudo ser que non se recalcularan ben, se distribuíran as que había certificacións e non cumplen porque están por debaixo do que marcaría a norma. Correxir iso agora mesmo non se pode facer, pero bueno, que queda aí para saber que é algo que hai que modificar tan pronto se poda. E todos os demais cousas supoño que xa se lerían, ou se as queren preguntar, que eu informalmente localizo as outras. Non sei se estas por aí, son dous que me quedan, e que non marqueinas, pero deberían de quitar ahora mesmo. Pero as máis importantes eran a BRPT, creo, e a de... Está fora de prazo, a configuración de retribucións do persoal funcionario no respecto aos límites retributivos, se refería ao que lle acabo de decir. Da análise do cargo de persoal, desprendese unha excesiva temporalidade, o sea que hai moito persoal laboral que hai que ir consolidando, e da análise de execución cos procesos selectivos correspondentes. Da análise de execución do último exercicio, avance de execución do orzamento corrente, desprendese de que non se respecta a escala retributiva dos empregados públicos relativo ás retribucións non fixas, productividade e gratificacións, o que decía anteriormente. É necesario adaptar ao posto de tesorería as previsións do artigo 92. Non sei se recordan que nos decía nese artigo que foi bastante contestado polos concellos de que había que esa plaza tiña que ser desempeñada por un habilitado. A día de hoxe, nos sitios en que xa había unha persona que levaba a tesorería, funcionaria, pois o sigue facendo, pero a lei di eso. Teñen que dotar os concellos tamén de orzamentos para poder cumplir as leis. Algo que comentar? Sí, vamos a ver. Podemos empezar xa polo final. O argumento e a desconformidade as desconformidades que plantea a secretaria, pois levamos anos facendo fincapé nela, resulta de que nin RPT, nin convenio,
os traballadores reciben unhas gratificacións que non sabemos ben debido a que e en base a que se dan. Entonces, xa estamos. E explico, eu vou leo o informe agora. Non podo falar? Sí, pero por respecto a isto quero ler que non está faltando a verdade. Ai, non? Sí, que por favor. Non, eu estou falando do que eu estou vendo. E despois respecto ao outro, os orzamentos están minorados en 300.000 euros debido a outros exercicios anteriores. Como? 328.000 euros menos debido a un axuste. Podía repetir, por favor? Sí, vamos a ver. Que non lle entendí, Existe unha minoración debido que os orzamentos dos gastos despois dos axustes das anteriores exercicios, do 15, 16 e 17, que son os que están cerrados, aquí apareceme unha minoración de menos 328.605. Iso particular os axustes. Vale, entón xa non son 3.815.000. Que non é iso. Vale. Outra cousa, no vial este de Portugal Batalla temos o convenio firmado, e porque eu nos presupostos da Xunta non vi ninguna partida. É que non teñen que ir por ir xenéricas as partidas, senón van. Ese proxecto estuvo aquí no Concello e foi aprobado en pleno decreto, trouxese a pleno, o sea, o decreto da alcaldía, pero se deu conta a pleno, e de feito vostede fixo pregunta nese pleno, o comentario máis ben, co cual vostede veu que si foi analizado ese convenio e remitido. Sí, pero non teño constancia de que este firmado, entonces estamos metendo unha partida aquí nos presupuestos. Estou metendo igual que o POS, estou metendo unha partida real que vai a ser. Igual que no POS, aquí no POS está detallado, no plan único está detallado, porque... Igual como? Vamos a ver, o POS todavía o vamos a aprobar en pleno o próximo mércoles. Está incluído no orzamento porque esas cantidades son as que nos corresponden. O convenio que infraestructuras xa vimos a redacción, aprobamos a redacción, o sea, por resolución da alcaldía, demos a conformidade a redacción dese convenio e as condicións, e ahora mesmo están, justamente agora están, co estudio que redactou o proxecto, entre o estudo que redactou e a Consellería revisando. Cando teña ben este firmado, pois gustaríanos ter copia do... Claro que van a ter, os convenios estaban aprobados E seguimos botando de menos en investimentos dous temas primordiales para o Concello, que son o tema de saneamentos e o tema das infraestructuras tecnolóxicas, digamos. Xa yo teño comentado nunha comisión, o tema corresponde a Xunta, bueno, porque entón habrá que traballar ca Xunta e sustituir, o sea, tratar de que a todos os veciños lle chegue internet, que xa é unha base primordial para o traballo de moita xente, para que a xente non se marche do rural, porque, vamos a ver, eu vexo que aquí, sin servicios, vamos a quedar despoblados. Sorprendeu-me que con relación ao último padrón, que subera aumentado o número de habitantes, non sei se son reais ou non, vale? Sorprendeu-me. Ojalá, en vez de 3.447, foran 5.447. Pero, bueno, ojalá. Porque máis ou menos era a cifra que había fai 28 anos. Despois, respecto ao número, nada, incidir no tema que empecé. A relación valorada de postos de traballo consideramos que é fundamental, unha, para que cada traballador sepa o que ten que facer, o que vai cobrar. Outra, a incidencia que fai a secretaria, vamos a dicindo tamén, de que os puestos que se están renovando todos os anos, ano a ano, que consideramos que son, como mínimo, é unha afrenta para os traballadores, que non se consoliden os postos de traballo, porque hai xente que leva máis de 14 e 15 anos traballando e renovándose ano a ano. Eu considero que iso, a parte de ilegal, que non fala moi ben da gestión do xuntamento ou do
do Concello. Outra cousa, sorpréndeme no tema de ingresos o incremento do 58,20%, cando a revisión catastral pois saleu na prensa de que o Concello de Lousame reducía o marxen do 0,65 ao 0,40 no rústico e do 0,55 ao 0,50 no urbano. Entonces, é un incremento, ese incremento é todo de instalacións que non estaban no catastro, ou é que hubo moito aumento do importe de valor catastral dos edificios, ou das casas ou das vivendas? Ben, en canto hai un punto que prefería, é técnico, que é dos axustes que se fixeron a hora do cálculo da estabilidade e que se está a confundir con outro termo. Eu estou lendo o que vin nos papeles que vostede mandou. Vai que ler un conjunto, non se pode quitar de contexto se non perde valor. Vostede dixo que era unha minoración que iba a sufrir o orzamento e non é así. Orzamento de gasto despois do axuste. Podía técnicamente comentar o señora secretaria. Vamos a ver, unha das cuestións que hai que avaliar no expediente de aprobación orzamentaria é se o proxecto de orzamento cumpre os parámetros de estabilidade e límite da débeda. Tamén o parámetro da regra do gasto, aínda que non é preceptivo, digamos, a remisión de información en vía de elaboración do orzamento, pero, bueno, é bo facer unha estimación de como se comportará este proxecto orzamentario para garantir que cando se liquide este orzamento, que será no ano 2020, pois se poden cumprir os parámetros na liquidación de estabilidade, regra do gasto e límite da débeda. Entón, que pasa? Un dos axustes, quero decir, antes de efectuar ningún axuste e tendo en conta solo os capítulos 1 a 7 de ingresos e 1 a 7 de gastos, o noso orzamento está equilibrado, está en situación de cero, é dicir, de equilibrio orzamentario, é dicir, que os capítulos 1 a 7 de ingresos orzamentados cubrirían o capítulo 1 a 7 de gastos. Pero logo, a intervención xeral da Administración do Estado obriga a efectuar unha serie de axustes para comparar a nosa contabilidade, a que se rese en España, coas contabilidade que rese en Europa, porque non son exactamente iguais os parámetros das dúas contabilidades. Ben, entón hai unha serie de axustes que están aquí explicados na página 5 do meu informe. E hai un dos axustes que debe realizarse, que é o axuste polo grao de execución do gasto, que son esos 328.000 euros. Vale, isto que significa? O que significa este axuste é que a realidade demostra que os orzamentos non se executan ao 100%. É dicir, que entre as previsións iniciais e o que deriva da execución dese orzamento real, pode haber inexecucións ou sobreexecucións. É dicir, pode ser que deixe sin executar unha parte do orzamento ou que executes por riba do que ti tiñas previsto, tanto en ingresos como en gastos. Entón, para Europa non hai que ter en conta o parámetro só de obrigas recoñecidas e dereitos recoñecidos, que é o que nós analizamos a nivel interno, cando estamos liquidando o orzamento. Senón que hai que ter en conta pois o gasto real dese exercicio, que a mellor non chega a convertirse en obriga recoñecida, e tamén os ingresos reais dese exercicio, que a mellor temos un dereito recoñecido, un padrón aprobado, pero non o temos recalado. Entonces, para Europa, iso tampouco é ingreso. Entón, os axustes SEC obrigannos a facer unha proxección